Bo día a todos. En primer lugar, teño que decir, ou teño que agradecer a vosa presencia, a vosa presencia aquí, porque realmente, despois dunha semana de traballo, pois, a dedicar unha fin de semana, pois, a escoitar, xa non vou dicir se son rollos ou se son discursos, pois sempre de agradecer. Os espazos transmítenos permanentemente vibracións, por decirlo de alguma maneira. Este espazo é un espazo especial. Este non é o espazo da escola habitual, verdad que non? Hola. Non é o espazo habitual da escola. Pero isto tamén está feito de alguma maneira a propósito. Ese señor que estaba aí arriba, Xosé Manuel Rosales, que é arquitecto, tamén é profesor de secundaria e é profesor da Escola de Arquitectura, é moi amigo de buscar espazos distintos, non? Porque habitualmente non estamos nestes espazos cando temos un curso de formación ou cando traballamos en un grupo, etc., etc. E el dice que é por algunha razón, e eu creo que esa razón está plenamente justificada. Os espazos influen en nós, igual que influen outro tipo de cuestións, como as estacións. A mí, por exemplo, gusta a primavera. E a ti que te gusta? O verán. O verán? E a ti? O verán. O verán. E a ti? O inverno. Que casualidade, verdad? E a ti? Por que te gusta o inverno a ti? Porque me gusta a neve. Porque lle gusta a neve. A mí, en cambio, horrorízame a neve. Estamos? Horrorízame a neve. Que se sea porque non sei se vos diste conta que ao entrar hoxe había unha música determinada. Ti chegaches tarde, non che pregunto. Hai que llegar a súa hora, hombre, caramba. Que música había aquí cando chegamos? Música cubana. Música cubana, verdad que sí? Home, claro. Non creo que sea apropiada para esta hora da mañá, pero bueno, por que non? E por que che parece que é música cubana? Que che produce a ti a música cubana? Bueno, pois primeiro o ritmo. O ritmo, verdad que sí? Fundamental. Claro que sí. Entón, eso produce movimento. Movimento. Ademais, quería facer un apuntamento acerca da túa presentación, non? Bueno, pareceume poética. Gracias. Poética. E aparte outra cousa, me parece moi importante. Veu a miña cabeza sons de cando paseo polo campo, pisar as follas no outono, o sea, sensación de olores, sensación... O sea, que a partir das imaxes e do teu relato, un montón de sensacións, non? Tal. Entonces, eu penso que isto é moi edificante, porque non sempre nos olvidamos da educación multisensorial. Que bonito. E que os contidos poden, e hai que traballarlos dende moitos sentidos. Porque, bueno, eu traballo con nenos de educación especial, bueno, non moito. Sí, sí. Entón, que sucede? Que estamos atados ao papel e a escribir. E os contidos poden manifestarse, aprenderse de moitas maneiras e manifestarse de moitas maneiras, non? Eu creo que despois desta intervención podemos marchar. Esta é a pretensión da sesión de hoxe. Esta é a pretensión da sesión de hoxe. É dicir, a importancia que teñen os sentidos na formación e na educación. Porque a partir dos sentidos é cando a especie humana fai a percepción. Eso é o que nos diferenza a especie humana da especie animal. Da especie humana da especie animal. Nós temos a posibilidade de interpretar as sensacións. Non quere decir que os animais non se interpretes, pero sí nosotros temos unha capacidade. Cal é a capacidade de pensar. E, por tanto, eso trae comunicación. Por eso quería empezar esta sesión e busquei esta cuestión inicial para que a compañeira explicouno perfectamente que é o que pretendemos co proxecto Terra nas primeiras edades ou na etapa primaria. Falta a etapa de educación infantil, iremos a por ela. Falaremos despois da cuestión, pero esta é realmente a percepción que nosotros ou a finalidade que ten o proxecto Terra nesta etapa primaria. E iremos vendo por qué. Así que eu síntome agraciado por distintas cuestións.
Primeiro porque estedes aquí, e volvo a repetirlo, pero tamén síntome agraciado porque o proxecto Terra deu unha oportunidade de estar en este momento representando a 23 compañeiros que estivemos traballando sobre esos materiais que tendes nas mans e estos materiais que onte se pasaron aquí. Onte pasaronse unha cantidad de materiais e realmente son os recursos que están aí. Así que eu sinto-me agraciado por eso. Pero tamén me sinto agraciado porque o proxecto Terra permitiume dar formación. Tuven que profundizar na didáctica do espazo do tempo. Eles deron-nos formación a partir de... Estivemos 3 anos para elaborar os materiais e dende o ano 2006 a través de charlas, encontros, grupos de traballo. Así que tamén eso me deu o proxecto Terra, non? A posibilidade de aprender sobre a didáctica do espazo do tempo. Evidentemente eu non vos vou a descubrir nada, porque do que vou a falar é dunha experiencia e desa experiencia que vou falar tamén está baseada no que dicen os popes da pedagogía. Logo, a argumentación que vou utilizar non é unha argumentación inventada, senón é unha argumentación lida e despois levada á práctica. Así que tamén me sinto agraciado por eso, pero tamén por unha terceira cuestión, que tamén me permitiu ampliar o campo de relación. Teño 23 compañeiros máis cos que teño unha relación que eu non tiña antes. E ese tamén ten que ser o efecto multiplicador da educación. Tamén a educación ten un efecto multiplicador. De pouco vale o que fagamos dentro da aula se iso non ten unha proxección exterior. E iso tamén é unha das vocacións que ten o proxecto Terra, ter un efecto multiplicador. Así que eu lanzo aquí xa unha primeira aposta. Igual que onte vimos aquí unhos materiais feitos por Suso Pacoré de JavaClick sobre o proxecto Terra, pois os que teñades materiais que vayan nesta línea, aquí estamos, falamos, por eso onte se vos deu unha ficha para que cubrirades co correo electrónico e que teñamos comunicación con fin de ir incorporando isto a un proxecto xeral, E como nos falta educación infantil, se alguén de aquí, se algúns de aquí queredes incorporarvos ao proxecto Terra para facer os materiais de educación infantil, vai aí o primer capote e o primer guante lanzado. Ao rematar a sesión, falamos e comezaremos a facer os materiais de educación infantil. Así que tamén iso ten o proxecto Terra, a posibilidade de estar aberto. Isto non está pechado. Pero tamén me sinto agraciado por outros motivos. Un deles é por participar dos recursos en materiais que nos brinda o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Esta cuestión, para algúns, é comprensible, criticable. Se que haxa un axente social como Colexio Oficial de Arquitectos, que dentro dos seus orzamentos adique unha parte importante ao mundo da educación, eu creo que é de agradecer. Eles poñen esa parte do orzamento para que nos teñamos unhos recursos. Eu que estou no Colexio Ponte dos Rozos, no nivel 4 de primaria, pois teño a posibilidade, e aquí hai uns compañeros que o poden decir tamén, teño a posibilidade, dende hai uns anos, disfrutar do proxecto da Fundación Amalcio Ortega, que nos dotou da posibilidade de ter un centro con un equipamento en novas tecnoloxías que non o hai. Non sei se hai en Galicia, xa non o habrá, pero en España non creo que o haxa tampouco. Eso permite que eu teña na miña clase unha pizarra digital interactiva dende hai uns anos, co cal traballo. Pero tamén me permite ter un carriño, permítenos ter un carriño con 25 portátiles, de tal maneira que cando chegamos ás nosas aulas, chegamos cos carritos e cada neno ten o seu ordenador personal comunicado con un servidor central e ali, pois eso, desde a propia clase estamos traballando as novas tecnoloxías. Hai quen dice que, bueno, que eso debera ser da Xunta, que eso debera de ser non sei que eso debera... trae sin cuidado. Eu estou disfrutando desos recursos. Por tanto, hai que agradecer que fundacións, colexios de arquitectos, etcétera, pois teñan a preocupación de dotar a educación con recursos.
A educación con recursos. E a mí eso me parece moi interesante, porque a educación é de todos, é de toda a cidadanía, e toda a cidadanía pois son os mestres, pero son tamén outros axentes que queiran colaborar, igual que tamén teñen que intervir pais e entidades da cidade, ou do pobo, ou do que sexa. Así que tamén me sinto agraciado por esta cuestión. Pero tamén por formar parte dunha proposta que ten fincapé en algunha cuestión que eu creo que é de carácter humanista e creo que é a quinta esencia da función docente. Quero insistir en isto. A función docente ten un carácter humanista, que irámolo ou non. E ese carácter humanista quere decir que estamos intervindo con persoas. O proxecto Terra ten un carácter humanista porque intenta que respetemos a herdanza que recibimos. Nosotros vivimos de algún sitio e eso, nosotros non podíamos ter nacido en outro lugar, pero nacimos aquí. E, por tanto, como nacemos aquí, temos unha certa identidade. E identidade que ten patrimonio, que ten paisaxe, que ten folclore, que ten tradicións e que ten lingua. Por eso non preguntei antes se tiña que pasar unha enquisa para poder falar aquí en galego. Seguramente tiña que pasala. Ou a mellor hai algún infiltrado aquí que me vai a denunciar e salme unha sentencia como de Alcorcón e me sacan a custodia dos meus fillos. Non sabeis se sabedes a sentencia de Alcorcón. Pois hai uns días, un xuiz de Alcorcón quitoulle a custodia a unha nai porque viña a vivir pa Vigo. A señora vivía en Madrid, separouse, veu cos seus fillos para Vigo. E un xuiz de Alcorcón quitalle a custodia porque dice que ven para Vigo e os nenos se van a utilizar unha lingua que non é útil. E, por tanto, hai que blim, plim, plam, plum. Entonces, xa está. Entonces, estas bobadas, estas estupideces, que eu non levo ningún tipo de bandeira, porque tamén sé hablar el castellano e me gustaría hablar inglés, francés, alemán, non sei que, non sei cuánto, a min sublévanme. Porque eso tamén forma parte da nosa identidade. Así que ese carácter humanista que ten o proxecto Terra, pois a min tamén me vale como algo que me implica máis no propio proxecto. E, por suposto, o que dicen antes, que ten vocación de multiplicar, para incidir en algo fundamental, que o espazo é un ben común. O espazo é un ben común. E todos sabemos que está sucedendo nos espazos onde vivimos. Estámolos maltratando permanentemente. Cada xeración forma parte dunha herencia do futuro, Por tanto, deberíamos preocuparnos polo legado que imos deixar no futuro. Deberíamos preocuparnos por eso. Así que a importancia que temos nós como mestres tamén é importante. Quizá hoxe en día sexamos un dos poucos faros que pode alumear nese sentido. Hoxe daban un dato na radio que a min pareceume pasmoso. As familias máis progresistas deste país son as que menos educan a seus fillos na casa. Déixanos en más de outras institucións. A min déixame, se os máis progresistas son así, a pé e vámonos. Claro, así vemos o que sucede nas nosas aulas. Por tanto, eu tamén podo falar desde esa perspectiva porque estamos falando entre iguais. Por último, eu quería decir tamén, porque, aínda que Rosales non o dixo, que esta xente está facendo un traballo desde o Colexio Oficial pois que me parece que ten unha proxección cara ou fora de Galicia. A semana pasada o proxecto Terra presentouse no Seminario Internacional de Educación e Paisaxe en Barcelona. Hai un observatorio da paisaxe en Cataluña que fai un seminario, non sei se é bianual, pero, anual ou bianual, e presentouse o proxecto Terra. É o único proxecto en este momento en Europa que contempla todo o tramo educativo sobre o territorio. Hai cuestións puntuais de xente que traballa especificamente. De tal maneira que da Comunidade Económica Europea, da Unión Europea, que participan nese proxecto, pois están interesados
en potenciar o proxecto Terra incluso cara ao norte de Portugal, para facer unha eurorrexión. É dicir, estamos, por eso eu quero incidir nesto, estades ante un proxecto que está aberto, que os que estamos del estamos, bueno, somos agraciados por tal motivo, pero que non está pechado. E, por tanto, volvo a repetir, cando que irades, as portas están abertas. Así que temos a educación infantil aínda a barbecho e sería interesante que nos metéramos con eso. Como son esos materiais que temos ou que tendes nas mans? En primer lugar, hai que decir que están integrados no currículo. Están integrados no currículo. Recollen contidos do bloque da área de coñecemento do medio, concretamente o bloque 3, 4 e 5. O bloque 3 que é a vida en sociedade, o bloque 4 que é o medio físico e o bloque 5 que é o paso do tempo. Por suposto, posúen relación coas competencias, sobre todo con tres delas, que é percibir o espazo físico, por tanto, ter un repertorio de habilidades para unha adecuada ou unha axeitada percepción del, a distintas escalas. Primeira cuestión, distintas escalas. Aínda que hai diferencias de criterios con respecto a isto, nosotros seguimos falando das escalas máis próximas ás máis remotas. De feito, os primeiros cuadernillos son a escala do cole, da aula, da rúa, da aldea, e así sucesivamente hasta chegar a Galicia. Hai quen dice que hoxe en día ese tipo de escalas está obsoleto. E por eso tamén é bo que o contrastemos, nós non estamos demasiado de acordo. E por unha razón. Dícese que hoxe en día os nenos teñen máis posibilidade de ir a outros espazos, porque os levan seus pais, porque o ven en internet, porque o ven na tele, etcétera, etcétera. Pero eu creo que hai un problema de base. Ramón, nos vivimos as nosas vivencias de pequenos, que hai uns anos, poucos anos destos, as nosas vivencias no territorio son como as vivenzas que teñen os nenos actualmente. Non se parecen nin polo corro. Antes nos podíamos sair á rúa a xogar. Verdad que podíamos sair? E agora? Deixamos sair os nosos fillos á rúa a xogar? Un neno móvese na cidade como se movía antes? En absoluto, verdad? Como veñen os nenos, a maioría dos nenos, aos colexios? No coche, verdad que sí? Antes, como se iba ao cole? No autobús público. Verdad que sí? Pero digo, é así ou non? Entonces, hoxe un neno prácticamente desplázase ao cole ou a calquera punto andando. En absoluto. Si, como decía a compañeira, as vivencias son fundamentais, as vivencias sensoriais son fundamentais para recoñecernos no espazo, aínda que temos posibilidades de ir máis lonxe coa vista, a vivencia interior non é a mesma. Non é a mesma. Logo, aínda que nos propoñan ou nos digan algúns que esa cuestión espacial é distinta, a realidade vivencial é peor, ou non? Estamos de acordo? Por tanto, hai que percibir o espazo a distintas escalas, pero tamén interactuar con el, que hoxe en día é moi difícil. Pero sí podemos interactuar con el e dar respostas a esa situación pois a través de lugares próximos. No cole, no patio de recreo, ao redor da escola, nunha visita, etcétera, etcétera. Non é certo que cando sacamos aos rapaces de visita vamos de excursión, que sí, e preparemos ou non a visita, sempre unha saída servirá para que cando cheguen a casa diga, onde fostes hoxe? Pois a tal sitio. E que tal ali? E os nenos van a contar cousas, seguro que van contar cousas.
porque son vivencias quentes, porque son vivencias en espazos distintos que lle chaman a atención. E, por suposto, recoñecer a influencia que temos as persoas, a intervención humana, a intervención antrópica no contorno. Logo, todas esas son competencias. Temos que percibir o espazo, debemos de estar nel dunha determinada maneira, é unha competencia. Debemos de interactuar co espazo dunha determinada forma, tamén. Podémolo facer directamente? Sí, pero onte, por exemplo, no programa Paisaxe, vedes como van colocando, verdad que sí? Tamén se poden ir colocando no programa Paisaxe, ir construindo unha paisaxe con elementos bióticos, abióticos, antrópicos, etc. Logo, hoxe en día sí hai esas posibilidades que non tiñamos antes. Cando nós estábamos redactando os materiais, apareceu o deseño curricular, 2007 foi. E entonces dixéronos si tiñamos algunha aportación que facer a esta cuestión. E fixemos algunha aportación. Fixemos algunha aportación que en algún caso non se lle fixo nin puñetero caso. Por tanto, en algún caso, nin puñetero caso. Mirade unha delas. O bloque 3 do deseño curricular que fala da vida en sociedade, no diseño curricular os tramos territoriais son aldea, vila, cidade e área metropolitana. E nós introducimos a palabra parroquia. Non foi incorporada. Eu teño as miñas ideas. A ver, pensade por que, en primeiro lugar, todos sodes da Coruña. Que non é da Coruña, por favor? De onde eres? De Lugo. De Lugo. Lugo, capital. Do Sabiñao. Concello de Sabiñao. Ten parroquias? Cantas ten? Bastantes moitas. Unha rapaz... Mira, cando eu diga algo que nunca vos pareza mal, estamos aquí interactuando. Temos parroquias, verdad que sí? E cando se fala diso, falamos de parroquias. Ti onde eres, hombre? Eu son de Carballo. De Carballo. E ten parroquias Carballo? 18. 18 parroquias. Ten un traballo sobre Carballo que manda Carballo. 18 parroquias. Eu son de Arteixo e teñen 13 parroquias. En cambio non aparece no bloque de contidos as parroquias. Por que será? Por que parecerá eso? Por que será? A ver... Non despertastes aínda? Por que será? Nin idea. Ai, non interesa. Por que non interesa, Ramón? Porque somos de aldea ou de ciudad. No, eu creo que non. Porque ten unha connotación religiosa. Crasa equivocación, o sea, que non sabemos como evoluciona, non digo por nós, digo por ele. Saben cal é a evolución territorial e histórica de Galicia. Galicia aparecen os castros, vistes a cantidad de castros que aparecían onte aí, verdad que sí? E por que aparecen castros en Galicia? Porque botas unha pataca nun pedregal e sal para arriba. Entonces a xente chegaba, instalábase onde lle petaba e ali, claro, e aparecen un montón. E chega un momento en que os castrexos dicen, bueno, xa estamos cansados de estar aquí, vámonos de aquí. E se van de ali. E na romanización, romanizanse os castros, e empeza toda a cuestión tal. Pero chegan los llamados bárbaros. E aquí concretamente eran os suevos. E ocupan o territorio. Pero a continuación viene a iglesia. Vistes onte un castro cunha iglesia no medio? Ah, caramba. E chegan ali e cristianizan. E fixeron todas as iglesias dun golpe? Supoño que non. Pero si o que fan é unha división territorial. E dicen parroquias. E largan as parroquias. Logo foron construindo igrexas en cada parroquia.
Pero chega un momento en que a xente empeza a ir á misa, verdad? E a parte da parroquia fan capillas por todos os lados, verdad que sí? E dícese, e logo a onde vamos ir hoxe á misa? Ah, pois hoxe imos á capilla de Pastoriza. Bueno, porque a festa hoxe ali, bueno. E o domingo que ven a onde imos ir? Á parroquia. Verdad que se falaba de que empézase a identificar a parroquia coa igrexa? E a parroquia era un espazo de encontro, ou non? Eu, polo menos na miña época, os domingos nos vestíamos de campanillas para ir á misa, á parroquia. Verdad que sí? E ao sair, víamonos ali como podíamos. Moceábamos incluso, verdad? Tiñamos que mocear nós, porque éramos moi machistas en aquela época. Pero chega un momento en que tamén o paso do tempo vaille quitando a parroquia o seu peso. Verdad que ahora a rapaciada non se encontra ao sair da misa? Non. Porque o tempo vai modificando as cuestións. E que ten que ver eso co diseño curricular? Pois poñan a parroquia tamén. Si, aldea, parroquia. Despois veñen as vilas, despois as cidades. Logo, vedes como a veces tamén fanse propostas que non son tomadas en consideración. Podería seguir falando de outras propostas que hai por aí, dos bloques de contidos, pero é por poñer un exemplo. E, por suposto, os materiais teñen un tratamento distinto aos dos libros de texto. Un tratamento distinto. Veredes que tedes na vosa man un cadernillo, que hai unha profusión de imaxes. Hai unha gran profusión de imaxes. Imaxes contextualizadas, que non se parecen ás imaxes que aparecen nos libros de texto. Por tanto, son imaxes contextualizadas. E, por suposto, non son os mesmos contidos tampouco. Así que o tratamento dos materiais do proxecto Terra pode ter distintas posibilidades. Unha pode ser complementaria ao libro de texto, pódese sustituir polo libro de texto e a terceira, non usalos. Teñen tres posibilidades distintas. Pero o que está claro é que non teñen o mesmo tratamento que os libros de texto. Seguinte cuestión. Están construídos sobre dous pilares básicos. Un é a consistencia figurativa do medio e outra é o ser humano no medio, que é o tratamento do espazo como territorio humanizado. Que quere decir a consistencia figurativa do medio? Pois mirade, quere decir que o espazo reflite sensacións corporais e estados emocionais, como se apuntou xa aquí. O espazo se chega nestas idades pola percepción das formas, das cores, dos movementos, dos sons, dos olores, da apreciación das materiais, da distancia, en definitiva, dos sentidos. Ao falar de percepción, falamos da interpretación das sensacións, do significado que posúen esas sensacións que van moito máis lonxe da actividade propia dos sentidos. Pero tamén falamos das emocións. Aquí, antes, víamos como a parte de percibir o que percibíamos estaba producindo un estado de ánimo, que a algúns parecía de unha maneira, outros de outras e outros de outra maneira. E esas emocións están provocadas como froito da relación perceptiva con o espazo. Decía un daqueles grandes filósofos que apareceron, que logo remataron sendo, digamos que, pedagogos ou elementos ou persoaxes que nos deron a nos pautas de intervención.
Un deles, o primeiro criterio que utiliza é de orden psicolóxico. Non hai nada na nosa mente que non pasara previamente polos sentidos. Outro criterio que utiliza é un criterio de tipo metodolóxico, ese mismo personaxe. Percepción primeiro, explicación despois. E a terceira, de tipo epistemolóxico, a verdade e a certeza proveñen dos testimonios dos sentidos. Por que, pois, hai de darse comenzo ao ensino primeiro pola narración verbal e non mediante a inspección sensorial dos obxectos? Unha vez presentada a cousa, pois, que veña a narración dela. Século XVII, Comenio. Casi nada. Me chamaba a atención outro día cando cheguei a clase de un compañeiro que tiña ali un cartelito posto que decía todas as persoas miran, algunhas observan, escasos ven. Pero xa o decía Comenio no século XVII. Pero tamén estamos diante do estadio das operacións concretas. A etapa primaria é o estado das operacións concretas. E iso significa que hai que vivir as aprendizaxes con toda a riqueza sensorial posible. Con toda. Con toda. Por tanto, recepción sensorial, percepción e emocións. Esos son os tres, digamos, pilares ou bases coas cales vimos traballar o espazo perceptivo. É evidente que hoxe en día, e ben o sabedes todos, que é moi difícil traballar eso que nos dicen das operacións concretas e da manipulación. Eu cando cheguei ao meu primeiro destino definitivo no ano 75 a pasarela Vimianzo, que tiña varios niveis. Se algún dos que estades aquí, pois tedes esa experiencia ou tedes vivida esa experiencia, pois tiñamos primeiro, segundo, terceiro, plim, plan, plum, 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 plan. Entonces, collías aquel grupiño dos pequenos e poñíalos a traballar. A outro que traballar. Depois collías outros, tiñas 3 grupos, máis ou menos, e cada un traballaba. Fagamos agora eso nas nosas clases. Un grupito por ali, outro grupito por ali e outro grupito por aquí. E vayamos a manipular, vayamos a estar. Non son capaz. E son nenos do mesmo nivel. Que está pasando? Tedes a mesma experiencia? É posible traballar en grupos cos nenos hoxe que uns traballen ali, outros traballen ali e outros traballen ali de maneira autónoma? Eu non son capaz. Se alguén é capaz, algún está traballando así. Eso que traballan antes en rincós, en non sei que, non sei canto. Hai que estar permanentemente cabalgando. Permanentemente cabalgando. Ola! É ou non é? Pero eu si teño unha posibilidade. A miña concreción está na pizarra digital. A pizarra digital. Eu construyo decenas na pizarra digital. Entonces eso encanta. E van ali, contan grás de maíz, meten nunha caixiña e todo eso faise na pizarra digital. Pero aquela autonomía, é dicir, os nenos non teñen autonomía que teñen hoxe. Non teñen casi ningunha autonomía. Hai algúns que a teñen, pero en xeral non. Logo, a consistencia figurativa do medio e a concreción pasa por aí. Pero é difícil a veces. Que quere decir recepción sensorial? Pois recepción sensorial quere decir sentidos, estímulos e vivencias. Sentidos, xa temos falado deles. Estímulos, pois aí tedes un exemplo de estímulos que poden ser os materiais ou poden ser os audiovisuais. Pero as vivencias son as saídas. Por tanto, os materiais tamén sirven cando se fai unha saída, que traballamos aspectos e despois ao chegar á aula podemos traballar
cos materiais. Formas, cores, tal, plim, plum, plum, plum. Así que os materiais van nos aportar cuestións sobre a recepción sensorial. Pero ven a segunda parte, que é a percepción, que é a interpretación das sensacións. E como se interpretan as sensacións? Pois interpretanse desde as experiencias que temos cada un. Por exemplo, ti que ves aí nesa imaxe? Ves algo nesa imaxe, aí? Que ves? Un xarrón. Mais outras cousas. E ti que ves? Dúas caras. Dúas caras. Un neno de 4 anos vería un xarrón e dúas caras aí. Que che parece? Veríos? Non creo. Non crees, verdad, Fina? No. Por que non crees? Por que? Por que che parece que non? Porque lle falta experiencia. Porque lle falta experiencia. Porque aínda non teñen interiorizado o que é un xarrón ao mellor ou que son as caras. Ao mellor ven o xarrón, pero as caras ao mellor non teñen nin idea, porque a súa configuración da persoa, da formación, bueno, non me sale, hombre. Exactamente. O corporal, pois aínda non o teñen. Que ves? Unha abella. E ti que ves? Aquí xa temos un caso. Ti ves algo aí? Unha señora. Ve unha señora. E ti? Unha chica. Unha chica, anda. E aquí empezan a aparecer elementos. Un ve unha señora e outro ve unha chica. Quen ten razón? Cal deles ten razón? Supós que os dous, claro. Pero a percepción foi distinta. Un ve primeiro unha señora e outro ve unha chica. Verdad que sí? Logo, as percepcións teñen diversidade tamén. Teñen diversidade. Vexamos un caso uns casos máis curiosos. Aquí hai unha evolución dun peixe a un pato. Que cousa máis rara, verdad? Vai evolucionando, blim, blim, plam, blim, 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 pum, ali vai. Bueno, a inteligencia humana é así, ten esa imaginación. Pero esa imaginación permite construir logo cousas como esta. Unha fachada dunha casa, que empeza por algo axedrecístico, e vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo, e cando chega aquí, que é? Que é? Que che parece a ti que é? Unha estrela. E a ti que che parece que é? Non sei, non distingo moi ben. Sí, un lagarto. Un lagarto. Unha estrela. Un lagarto. E a ti? Un lagarto. Algúnha cousa distinta? Hai percepcións distintas. A min pareceme unha estrela. A min un lagarto. Bueno, aquí teño oído de todo. Unha rá, unha salamandra... Bueno, ben, porque cada un ten unha percepción distinta. Vayamos a outro caso. E aquí que pasa con isto? Sabedes de quen é isto? A ver, como... A ver, alguén de aí polo medio, estas chicas de aí polo medio que non temos... Hola. A auga sube ou baixa aí? A ti baja. Para ti sube. Claro, hombre, claro. Para onde sei por que sube para ti. A ver. Aquí la parte da... Toma, toma. Sí. Hai que pulsar, pero non pulsa. A ver, aí está. Por aí está subindo. Por aí sube. E logo se precipita. Baixa. Baixa. ¿Ves? A A ver. Tamén. Aí ese botón, sí. Bueno, pois, é por aquí a ver, Por aí a ves baixar, ves? é aquí tamén a veixo baixar, Ves ti? pesimista. Ves? Ves? Sí. Ve baixar seguido.
Outros ven subir seguido. Anda, caramba. Uns suben e outros baixan. Percepción. Subir e baixar. Quen ten razón? Pero como vai subir a auga? E quen fai subir? Pero quen fai subir a auga? A ver, quen pode facer subir a auga aquí? Así. Pois está subindo. E sigue subindo. Así. E por que non pode decir que está baixando? Isto é posible. É posible isto. Isto sí é posible. Isto sí que é posible, verdad? Isto que é? Non é unha terraza? Ai, debaixo dun balcón. Como é a cousa? É posible. Logo, aí está os nosos sentidos, a veces perciben cousas que non son posibles. Son posibles dibuixalas, pero logo na realidade son posibles. Cantas veces nos poñemos a discursiar sobre isto nas nosas aulas? Bueno, este espazo sí é posible, non? Por favor, vou a contar hasta 5. A ver que vos produce ese espacio. 5, 4, 3, 2, 1, 0. A ti que che produce ese espacio? Lexanía. Lexanía. E a ti? Un frío. Frío. E a ti? Baleiro. Baleiro. E a ti? Cerrado tamén. Pechado tamén. E a ti? A mí, serenidade. Serenidade. Por que che produce serenidade? Polo blanco. Polo blanco. O blanco produce serenidade. E ti dixeches? Baleiro. Baleiro. Por? Pola ausencia de... Ausencia. ausencia de cousas. Pola ausencia de cousas. E a ti? Xavier. Por? Pola porta do fondo. Pola profundidade. Que máis se produce algo? Alguén produce algo así distinto? Infinito. Claustrofobia. Claustrofobia. Manda narices, claustrofobia. Claustrofobia, Vale. E o único que hai aí son liñas, luz, pero que a cada quen lle produce unha percepción distinta e unha emoción distinta. Si, hai percepcións distintas. Vosotros sabedes que as cores están etiquetadas? O blanco que significa? Pureza. O que teña claustrofobia debe ter unha pureza de puñetas. Vale. O que este tranquilo e pues bueno, pues sí. Pero que o blanco significa a pureza, que yo digo aos de claustrofobia. Non volvo a poñer un blanco na súa vida. Claro. Logo, aquí se pode empezar a dar xa unha cuestión de aprendizaxe colectivo. Por que as persoas teñen que ter todas a mesma percepción? Pero, hombre, pero tú non ves que aí é claustrofobia, hombre. Decimos aos nenos ao mellor. Pero se é claustrofobia, estou trasladando eu que teño eu claustrofobia. Non, pode producir 40.000 cousas. E cada un explica. E aí hai diversidade. E aí hai tolerancia. Cando cada quen explica a súa cousa, argumenta, debate e non sei que, podemos chegar a acordos. Pero hai diversidade, hai tolerancia, hai argumentación. É expresión oral eso? Poderíamos estar traballando un cachiño aquí coa expresión oral, a partir desa imaxe. E poderíamos traballar matemáticas? Pois seguramente tamén.
Este día, os que tivemos que pasar a cuestión esta cuestión que fixeron agora tan novedosa, avaliación diagnóstica. Pois poñían un exercicio máis ou menos como este. A ver, que forma ten este aparatejo de aquí? Que forma ten? A ver, que forma ten? Decían os rapaces. Que forma ten? Hola. Este. Paralepípedo. Vaya nome, paralepípedo. A ver, un prisma. Mais? Un ortoedro. Vale. Un ortoedro como se chama tamén? Non ten ortoedro, non ten un sinónimo. Cubo, verdad? Cubo. En que se diferencia un cubo dun prisma? Que non sabe? Ten os lados iguais. E chámanse lados estas cousas de aquí? Ah, chámanse aristas. Chámanse aristas. Logo, calquera obxecto podería ser obxecto de estudio. O que estamos dicindo é que o que aportan as competencias ahora é que miramos o que temos ao lado, hombre. E entonces un dos exercicios da competencia era a percepción de obxectos e decir se era un cadrado, un cubo, un paralepípedo, un prisma, un non sei que, un non sei canto. E decía, e cantas aristas ten? E cantos non sei que tan? E plan, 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 plan. E normalmente como explicamos os paralepípedos? Sacamos, recortamos unha cartulina, pegamos, este é un paralepípedo. E depois saen á calle e non saben o que é paralepípedo. Cantos paralelepípedos hai pola calle adiante? Cantos cubos? Cantas liñas rectangulares? A ver, aquí arriba hai paralelas? Arreo, Hai perpendiculares aquí, mira. Hai circunferencias. Verdad que as hai? Claro que as hai. Logo, eso é o que queremos tamén nos simplemente decir. Miremos, percibamos o espazo de algunha maneira. Non estou facendo ninguna aportación. A escola nova xa decía, saíde fora das aulas, hombre, e mirad o que hai. Logo, o espazo perceptivo consíguese a través de todo eso. A vista, o oído, o tacto, o olfato e o gusto. E a vista ten todos esos contidos, etc. Cores, formas lineais, tipoloxía de formas, etc. Así que veredes estas imaxes nos materiais. Os espacios naturais teñen liñas? Non haberá liñas aí, non? Verdad? Sí. E aquí non hai liñas. A liña do horizonte é dunha determinada maneira. Aquí, isto que hai aquí, ten unha forma determinada. E este edificio ten unha forma determinada. E aquí hai liñas paralelas. E aquí na cidade hai liñas quebradas. Verdad que hai liñas quebradas? Pois é o único que se está pretendendo, que percibamos a percepción do espazo, en ese sentido. E cando falamos dos materiais, non estamos traballando o tacto. Os nenos podemos traer cousas á clase, pero podemos lle decir, a arxila como é? Ao tacto. Como é o tacto a arxila? Está moi abrigada, compañeira. Rugosa. A arxila é rugosa ao tacto. Alguén pode engadir algo máis? Sí? Quen? Como é a arxila? Fría, rugosa. Máis? Áspera. Hai algunha diferencia entre áspera e rugosa?
As cousas rugosas teñen que ser ásperas. Ah, caramba. Ah, caramba. Vale. E estamos ao mesmo tempo aprendendo vocabulario. Vocabulario cotiá. Unha cousa é rugosa, pero tamén pode ser áspera. E o antónimo de áspera cal é? Suave. E o de lisa? A roupa alisámola, verdad que sí? Porque se arruga. Non é eso. Logo tamén traballamos vocabulario. Logo os materiais tamén dan a posibilidade de traballar a linguaxe relacionada cos órganos sensoriais. Pero o material tamén pode ser duro, verdad? E o antónimo de duro? Pero o metal como é? Frío, verdad que sí? E o vidro como é a vista? Transparente. En cambio, a madeira como é a vista? Opaca. Por suposto, sons. Un neno saberá que isto está sucedendo casi todos os días con el plan E de Zapatero. Sí? Como están as nosas rúas? A imaxe, pois é ruidoso. Vale? Os sons como poden ser? Pero aquí non hai ninguén de música. Claro, débiles, fortes, graves, agudos. Proceden dali e podo facer un mapa sonoro. Así que ides ver nos materiais este tipo de actividades. Olores, comida, mar... Cando imos xogar, cando saímos e vamos á rúa, ao barrio da parroquia, que tipo de olores podemos atopar? Pois un montón deles. Bueno, pois no voso caderno, pois ides sinalar cales ides encontrar. E por último, o espazo perceptivo das emocións. Que é unha emoción? Todos temos sentimentos, todos. Pero as emocións son as que nos moven cara a algo. As emocións son as que nos moven cara a algo. Evidentemente, ou non sei se é tan evidente, cando temos algún tipo de necesidade, movémonos cara a ela. E iso lévanos a emoción é o que nos leva a movernos. Eu puxen aí 6 emocións dunha familia de emocións que ten Goleman, que traballou a inteligencia emocional. Sabedes que hai uns anos, pois, a inteligencia emocional pois, estáse traballando coa finalidade de que se dice que se somos capaces de autorregular as emocións, pois tamén conseguiremos mellores habilidades sociais, mellores actitudes, etc. Vexamos se o espazo perceptivo tamén produce emocións. Que me decides do que ten a casa aí debaixo? Que emoción lle producirá esa casa? A ti que che parece, Emi, que lle produce? Enfado. E a ti? Medo. E a ti? Unha. Como? Agobio. Por que che produce enfado? Que puxeran por outro lado. Entonces, como estará de cabreada a persoa que lle puxeron ali arriba esta, non? Enfado. A ti por qué? Que che produce? Medo. Polos accidentes. Si me cae un coche encima. E a outra que lle producía? Agobio. Por encontrarte ali debaixo.
As emocións son distintas. Logo, volvemos de novo á mesma cuestión. Temos distintas posibilidades. E para calquera, E aquí, esa imaxe, enfado, tristeza, medo, ledicia, amabilidade, plim, plan, plum, plum, plan, plan. A ti que che produce? Tristeza. E a ti? Medo. E a ti? Medo. E a ti? Tristeza. E a ti? Tristeza. E ali? As cores nas paisaxes fannos sentir emocións, verdad? Bueno, poderíamos seguir. E agora o tema do espazo como territorio humanizado. A noción espacial vais adquirindo con certa lei. Ao principio ten un concepto moi concreto, a casa, rúa, lugar, e vais ampliando. Ata os 8 ou 9 anos non se consigue a idea do espazo xeográfico. Por eso a lectura de mapas que xa aparece en terceiro de primaria, ten moitas dificultades. Por eso o estudo do espazo nos materiais preséntase a distintas escalas. Tamén a noción espacial é difícil conxugalas nuns materiais porque os nenos do espazo urbano teñen distintas vivencias que os nenos do rural e viceversa. Por qué? Pola interferencia que hai entre o coñecemento directo e os fenómenos que suceden fora da súa percepción inmediata. E, por suposto, a idea con que medimos a historia. Eu, cando leo nun libro de coñecemento no medio estas cousas, bótome a non sei que, despois de ter estudiado algo isto. E dice así, para un neno de 8 ou 9 anos. Vaille dando. Hai uns 10.000 anos, os seres humanos aprenderon a cultivar plantas. Hai uns 10.000 anos. A continuación aparece por aí e dice, no século 3 antes de Cristo, pero non teño nin puñetera idea. Isto podrá non memorizar, pero esta percepción do tempo non a van a ter. Entón, podrá memorizar esos datos, pois que lle vai andando, pero non ten esa idea. E por suposto que na escola ten que estar o presente, ten que entrar o presente se pretendemos que algún día os nenos dominen o pasado. A súa concepción do tempo está relacionada sempre co presente e ten unha única dimensión do tempo. A asistencia, pois, do tempo histórico haberá que ir introducíndoa, pero a rematar o terceiro ciclo, pero antes non. Así que nos materiais aparecen de tipo destes espazos, aparecen espazos habitados, aparecen urbanos, aparecen rurais e aparecen cousas como esta. Distintos tipos de ocupación do territorio que poden dar moito de sí. Ali arriba temos ímonos fixar neste e neste, fundamentalmente. Ímonos fixar nesos dous. A ver, a ti que tiveras mellor dito, vámoslo decir de outra maneira. Cal che parece o mellor sitio de vivir, arriba ou abaixo? En primeiro lugar, como se chama a forma de ocupación de territorio que hai ali arriba? Esa. Que tipo de ocupación é? É unha aldea, non? É unha aldea. Expliqueime mal. Como están as casas aí nesa forma de ocupación do territorio? Sí. Agrupadas. E aquí como aparece? Dispersas. Logo aparecen dos tipos de ocupación do territorio, agrupado e disperso. Para ti, cal é a mellor? A de arriba ou a de baixo? Eu casi prefiro a de arriba, Tú casi prefieres a de arriba. Por que prefieres a de arriba? Me sinto máis arropada e Pois servicios. Sí. A ver, arropada e servicios. Sí. Arropada, que quiere decir? Que te prestan la ropa. Tengo vecindad, Tienes vecindad, pueden ayudar. hay mayor relación, muy bien. ¿Y qué más?
¿Y los? Y los servicios. ¿Y qué los servicios? ¿Qué quieres decir con los servicios? Correos, bancos, teléfonos, yo qué sé. Muy bien. Cafetería. Todo eso está aquí, ali. E arriba non nos hai, ou abaixo non nos hai. Vaya por Dios, que equivocación. Eu prefiero vivir na de abaixo, hombre. Alguén prefere na de abaixo? A que sí? Ti tamén? Ti tamén? Sí? Por qué? Eu son de vai a un sitio tamén pequeno e ten moitas ventaxas. Sí, moitas ventaxas vivir así. Sí, pero Unha delas. a tranquilidade, que non hai tanto ruído que te invade por todas partes, que Bien. ainda pode ir hasta a beira do río e ver auga, ver algunha troita que pasa por ali. Si tes críos de seguridade. A seguridade, en cambio, arriba non hai ninguna, verdad? Que hai? O de abaixo? En cambio, arriba non. A ver, por favor, aquí está desarropada. Aquí, claro, pues tú dices arropada e aquí está desarropada. Claro. Non, abaixo, eu digo abaixo, Estás desarropada. No, pero estás máis arropada, abaixo. Bueno, aquí, a ver, arropada, desarropada, non me entendo nada. Está arriba, tes moita xente ao teu redor, pero, sin embargo, nin conoces, nin sabes como se chama, nin que fan, nin que deixen de facer abaixo. Está máis disperso, pero, sin embargo, tes máis trato da xente. Mira, sí. Sabes onde é arriba? É o barqueiro, de onde son eu. E coñecémonos todos. E además é un porto mariñeiro e vai tamén, valle zumbando eso. Ali conócese todos e además unha é a da cacha e outra é a da non sei que. Claro, cada un ten os seus sobrenomes, ou alias. Bueno, eu vivo próximo ao barqueiro, pero a aldea nosa é máis da de abaixo, que algún prefira a aldea de abaixo. Moi ben. Falabades dos servicios, alguén falou dos servicios. A ver, dime, por favor, Mari Carmen, ¿dónde se distribuyen mellor os servicios? Aquí ou aquí? ¿Dónde funcionan mellor os servicios? Aquí ou aquí? ¿Dónde é máis posible facer máis servicios? Aquí ou aquí? Sí. ¿Dónde é mellor hacer servicios? Arriba ou abajo? Máis doado é arriba. Ben, a xente aquí, cando vai dunha casa a outra, como debe de ir? E aquí, o que quere ir daqui a ali, como vai hoxe en día? Hoxe en día irá en coche. Irá en coche. Vale, irá en coche. Camiñando. Bueno, non o credes nin vos que a xente vai camiñando. Ti crees que a xente vai camiñando aquí abaixo? Verdad que non? E ademais, que sucede cos camiños que había aquí antes? Que sucede? Polito, cando hai temporal. Que están que? Abandonados, están aquí abaixo. Non están cuidados. A ver, quen vive na aldea para decir que non están cuidados os camiños das aldeas das casas? Están descuidados? Están todos asfaltados. E además que teñen, además de estar asfaltado, a maioría deles que teñen ao lado da casa cada un. Unha luz. Cale o lugar donde se aforra máis enerxía? Ali ou ali? E somos ecolóxicos. E enseguida váisenos a boca. Non hai que distribuir aquí máis bombillas que aquí para alumbrar. Un servicio aquí non é máis caro que aquí. Sí. Bueno, sí, muller, sí, tamén hai xente que ten pelo e eu non o teño. Pero Galicia pódese permitir ter un territorio disperso así. Vos sabedes que nas aldeas, moitas das aldeas, hoxe en día, viven 4 persoas maiores e pouco máis. Sí. E iso que facemos? Como? Para quen? Para unha señora que está ali? Por que non? Se cadra. É posible. Podes ir buscar, como pasa nas Ribeiras do Sor, un autobús a un neno que está na aldea, un neno que vive só na aldea. Este país pódese permitir ese gasto de levar un autobús ali.
Pero é que eu non sei, Mari Carme, se eu soubera eso, estábame presentando xa nas próximas eleccións. Eu estou simplemente facéndome interrogacións, fágome preguntas. Podes espallar luces por toda unha aldea como se está espallando? Pódense asfaltar todos os camiños como se están asfaltando? Para ir dali a ali, podes estar utilizando, eu non sei, é dicir, a distribución territorial de Galicia nesa aldea é motivada por unha cuestión histórica. Pero hoxe en día, esa ocupación do territorio é inviable. Pero síguense facendo urbanizacións ao quinto pino. Vayan á Zapateira e xa verán máis dun exemplo. Estamos que hai que dotar de servicios, que hai que dotar dunha serie de cuestións. E non vayan por alá adiante, cara a Miño, que hai unha defadesa por ali á esquerda. Estamos con campo de golf que deben de estar as ervas xa crecendo as malas, verdad? O golf funciona, bien. E a ocupación do territorio é posible hoxe en día, sí. E despois falamos de sustentabilidade.